mostra no outono fotográfico e visitamos agora outra das exposicións abertas na sección oficial do festival. O catalán David Mocha reflexiona novamente na súa obra sobre as paisaxes contemporáneas, desta vez deténdose nos xardíns. Faino coa mostra El Paraíso. A obra do catalán David Mocha acostuma reflexionar sobre a paisaxe contemporánea. Faino en numerosas ocasións con espazos en construción, a medio facer, abandonados, nos que un se pregunta se alguén volverá a rematalos. En El Paraíso, a mostra que trae o tono fotográfico, as paisaxes retratadas son xardíns, lugares que, segundo explica o fotógrafo, representaron ao longo dos séculos espazos utópicos, artificiais, nos que o home ordena a natureza creada a súa medida. A visión dos xardíns como recintos extraños e opresivos de David Mocha poderá verse en Ourense ata o 13 de novembro.